tivemos a grata sorpresa de que o Concello de Sada, por unanimidade, decidiu adicar o ano 2013 a Manuel Luis Frei. Unha praza de oficinista, antes se chamaba escribán, no Concello de Oleiros, e foi, despois, 2 anos máis tarde, cando ocurriu o feito este da conversión, digamos, cultural a un certo galeguismo, a conversión idiomática que, evidentemente, se foi despois complementada con unha conversión social en Cuba cando veu o estado en que estaban moitos dos emigrados galegos na illa das Antillas. Foi unha forma de encontrarse con a realidade, de toparse con a realidade da súa propia patria, do seu propio país en aquelas circunstancias. El foi para Cuba reclamado polo seu irmán Plácido, que xa estaba ali, hacía uns anos, e que foi o que lle ensinou a que chamaban entón a teneduría de libros, que foi o que el viviu non só en Cuba, sino despois, posteriormente, de volta a Galicia, cando entrou a traballar foi prácticamente o fundador da Compañía de Agua da Coruña, e que el decía que se transcribe perfectamente no segundo libro de versos del, que no integras, xa o propio nome indica cal era o estado de ánimo que tiña el, que saiu gracias a unha persoa, gracias a, non a unha persoa, sino ao contacto que tivo con unha persoa que foi un urbano, González Varela. González Varela era un pintor, era un artista, era un periodista, era un hombre polifacético. O día, no atardecer, no lusco-fusco daquele día do 14 de abril, el é o que eleva a bandeira republicana xunto a bandeira galega no balcón do Concello da Coruña. É un momento de ilusión, de esperanza para todos, que evidentemente se ve frustrada con o golpe militar de 1939. En este entre a Proclamación da República e o golpe militar fora nomeado presidente da Real Academia Galega no 1933, pero pouco tempo máis tarde, no 1934, por motivos de saúde, ten que deixar o cargo e se reclúe ali na rúa de San Andrés nunha estancia onde non quere sair porque o problema da guerra o ten o ten entristecido, o ten agobiado, ten 2 fillos, un en cada bando, un lutando en cada bando, non voluntarios, sino foron forzosos, pero estaban en bandos distintos, non? Morreu o día 15 de febreiro, o día do Monxe, morreu na Coruña de 1940, e está enterrado no cementerio de San Amaro. No enterro dele si acudiron as persoas máis achegadas e amigos de verdade que en aqueles momentos difíciles, moi difíciles, non quixeron dar amparo. Días antes de morrer tivera a visita de don Ramón Otero Pedrallo, que é moi... creo que hai unha referencia a esa visita e a personalidade. As persoas que coñecen seguramente moito máis que eu, pois foi xa cando regresou de Cuba a Coruña e este recoñecido homes de letras pois ten unha visión no seu labor xornalístico moi amplo, non? Escribiu poesía, escribiu teatro, escribiu contos, escribiu artículos de opinión e notas de eventos culturais. Sonores e soñan altos empregos. Un desexan ser marqueses, outros condes e outros credos.
Os queren levar colgado unha cruz no peito, en pago de calquer cousa, poucas veces polo lamento. Algúns soñan en ter sempre os bolsos de cartos cheos para que todos respeten e esquiten o sombreiro. E os máis deles tamén pensan por calquer gadamento en coller fama, renome ou ser altivo guerreiro. Mas eu, señores, o orgullo que sempre agachei no peito, ese honor que eu non trocara nin por canto aí baixo ceo, é poder decir ao mundo, señores, eu son gallego. Isto, claro, hai que darse conta que significa este poema recitado ante a masa dos que foron os últimos esclavos negros. Este canto de exaltación, verdad? Que a mí ten un enorme valor, verdad? Este era Manuel Luis, verdad? Me parece moi interesante resaltar este aspecto da súa honestidade, verdad? Intelectual. Non pode ser, A miña alma vai se enchendo de feles e non poderei seguir vivindo deste xeito. O meu home, meu Pedro, honrado como honradez mesma, preso na Coruña, por unha denuncia falsa, por unha canallada do vinculeiro. Dios teña pida de mí. Dios proteja os meus fillos. Maldito vinculeiro. Maldito sexas. Quixo facerme súa, pero eu non quererei. Nunca quixen lixar a miña honra. Non quererei eu xamais faltarlle a fe que lle debo meu Pedro, o meu home, a miña vida mesma, o pai dos meus filliños. O vinculeiro perseguiume sempre. Cando o meu home estaba fora, non me deixaba nin a sol nin a sombra. E cando se deu conta de que para a caixa das miñas virtudes non había chave, unha paixón encheulle o peito e xurou perderme. Perdeunos a todos, di. Buscou testigos falsos e levou ao cárcel o meu Pedro, o meu home. Pero nin a fame, nin a morte mesma, nen todas as malas fadas en contra de min poderán arrincarme, nin arrincarme a min o amor que lle teño meu Pedro. Maldito vinculeiro! Teñoche xenreira de morte. Detéstote con todas as ansias e a enerxía do meu corazón. Por iso, vinculeiro, vouche mandar un esconxuro, porque a única arma que teño para ir en contra de ti, para afastarte de min, para afastarte de nós, para redar a tua mala enerxía de ti e de todos os que son como a ti. Si, vinculeiro, non te deixes desconsuro.